Luís Menor, presidente do PP provincial, valorou positivamente a iniciativa socialista de abrir o diálogo para tratar de negociar unha solución para o Concello de Ourense, aínda que asegurou que segue á espera de que se lles comunique unha proposta formal. Somos un partido unido, un partido que temos unha sola voz e unha sola posición ante os temas importantes como son estes. Bueno, nós estamos onde estuvemos, creo que todo o mundo, ainda que hai xente ou formacións que pretenden desviar a atención. Digo porque inicialmente, cando se produciron as eleccións hai agora un ano, bueno, houve un intento, naquele caso protagonizado por o cabeza noso de lista, en donde citou a diversas forzas para tratar de chegar a unha situación de acordo as outras forzas da oposición. Bueno, aí houve unha forza que respostou, que veu a ese diálogo, que é o Partido Socialista, co cual temos chegado a moitos acordos, e houve outra forza que nin siquiera se sentou con nós. E nós eso non o podemos admitir. Pola súa banda, o líder galego dos socialistas, José Ramón Gómez Besteiro, amosou o seu apoio ao grupo municipal e deu o seu beneplácito para negociar sen liñas vermellas. Por tanto, esa reflexión pública que invita a agrupación municipal e o Grupo Municipal Socialista, eu creo que é unha boa opción de falar e que cada un manifeste cal é a súa posición para o futuro, non? En ese sentido, eu creo que abrir ese diálogo sobre o compromiso ca cidade me parece que é unha idea boa, ademais, e aí veremos onde está cada un, non? Oxe, efectivamente, o alcalde de Ourense é froito tamén dun acordo de investidura co Partido Popular. Neste escenario, o Partido Popular manifestará se esa situación sigue sendo a que considera o Partido Popular. O Partido Socialista dá mostras, efectivamente, de querer construir algo diferente, e o BNG pois tamén terá que definir cal é a súa posición nese espacio de diálogo e de conversación sobre o futuro de Ourense.